O Executivo rianxeiro mostrou a súa satisfacción polo anuncio aprobado no último Consello da Xunta, que permitirá poder desenvolver a tan ansiada ampliación da EDAR. Impulsamos dúas importantísimas actuacións en materia de saneamento das rías, da ría de Ferrol e da ría de Arousa. Aprobamos a ampliación da depuradora de Rianxo e a creación dunha nova rede de colectores e tanques de tormenta, co cual vamos a investir uns 14 millóns de euros na ría de Arousa, no concello de Rianxo. En próximas datas procederase a asinatura dun convenio de colaboración entre Augas de Galicia e o propio concello para a redacción e execución do proxecto, que xa podería saír a licitación antes do remate do presente ano. O presuposto que se destinará a este proxecto ascende a preto dos 14 millóns de euros. Con elas solucionaránse os problemas derivados do excesivo volume de augas residuais xerados na rede e a súa carga contaminante, especialmente por verteduras procedentes das industrias conserveiras existentes no termo municipal. A nova planta prevé unha capacidade total de tratamento para máis de 23.000 habitantes, moi por riba da actual. A actuación forma parte do Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa, cuxo obxectivo é incrementar a calidade das augas e mellorar tamén as condicións ambientais dos núcleos costeiros.